¿Qué tal? ¿Cómo está? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Vamos a analizar hoy la actualidad del Concello de Fene y lo haremos con el portavoz del Partido Socialista en este municipio, con Iván Puentes, que ya nos acompaña. Muy buenas tardes y gracias por estar aquí nuevamente. ¿Qué tal? Buenas tardes. Bueno, vamos a hablar de un asunto que se trataba o se pretendía tratar en uno de los plenos del Concello, como son los impuestos para el año 2013 en este Concello. Un asunto sobre el que en principio parecía que no iba a haber acuerdo y de hecho bueno, fue un punto que se tuvo que retirar del pleno, ¿no? en su momento, ¿no? Bueno, ¿cuáles fueron los principales motivos, ¿no?, de esta situación? Bueno, retirouse do pleno precisamente porque o Partido Popular era incapaz de sacar ese asunto, non o negociou antes, non o pactou antes, levou ao pleno unha proposta de acordo totalmente arbitraria, non? Nos plantexaron, porque sí, sin máis explicación de ningún tipo, subir unha serie de impostos municipais, como era fundamentalmente o da basura e o imposto da rodaxe de vehículos, o imposto de vehículos de tracción mecánica, e bueno, nós non o compartíamos, non? É certo que os principais puntos de discrepancia eran dous, non? Primeiro, que non se nos deran explicacións de por que eses dous e non outros, por que non, por exemplo, a auga, que nós tampouco estamos a favor de subila, pero se houvese que subir algún, por exemplo, o servicio de auga é o máis deficitario que ten o Concello neste momento, non? E se sube o lixo, se nos plantea subir o lixo e subir a rodaxe de vehículos, cando son dous dos... A rodaxe de vehículos, por suposto, non é deficitaria, porque non ten ningún gasto, simplemente un imposto que un paga por ter un vehículo, e o servicio do lixo non é especialmente deficitario, dos que está máis equilibrado dentro do Concello, non? E, en cambio, sí que veíamos que eran dúas decisións tremendamente prexudiciais para os veciños, porque tanto a rodaxe como o recibo do lixo é algo que pagan absolutamente, prácticamente, o 100% dos veciños e veciñas de Fene. Por lo tanto, se lle pretendía meter un sablazo, se me permite decirlo así, ao conxunto de veciños e veciñas de Fene, non? Falaba o PP de conxelación técnica, non? Porque decía que o que se iba a facer non era subir, sino que se iba a incrementar simplemente o IPC a esas tasas. É certo que isto a nós houbo anos nos que nos pareceu unha proposta razonable, non? Por exemplo, hai 2 anos ou hai 3 anos, ou incluso co Partido Popular xa no goberno hai un ano se pactou subir o IPC en algunhas tasas, non? Pero claro, a situación era diferente, porque neses anos, incluso nos primeiros anos da crise económica, o IPC era realmente, bueno, pois o que subían as pensións, o que subían os salarios, en definitiva, o que lle subía o nivel de vida a todos os cidadáns e, polo tanto, subir os impostos según o IPC, pois non significaba unha subida real, non? Porque lle subían o salario, lle subían a pensión e lle subían os impostos na mesma medida, polo tanto, pagaba o mismo, non? Pero claro, neste ano estamos nunha situación totalmente diferente. Os salarios non é que non subiran o IPC, que os salarios incluso baixaron con respecto ao ano pasado. As pensións están conxeladas ou baixaron. Polo tanto, aplicarlle o IPC aos impostos iba a significar realmente na práctica subirlle, polo tanto, sacarlle cartos aos veciños e veciñas no momento no que peor o están pasando e no momento no que menos cartos teñen, non? Mais cando a situación económica do Concello de Fene é unha situación razonablemente boa, ou moi boa para o que vemos no conxunto do resto de concellos. As contas de Fene están saneadas despois de 4 anos do goberno socialista de contención e, polo tanto, non había xustificación para iso, non? E, por último, un argumento máis, non? Nos orzamentos deste ano, nos que están agora en vigor, se recordarán os veciños que nos abstivemos cando se aprobaron eses orzamentos, non? E non os votamos a favor, porque un dos puntos de discrepancia que tiñamos é que eran uns orzamentos que reducían partidas en diversas cuestións, reducían gasto en diversas cuestións, pero, por exemplo, incrementaban en algo así como 60.000 euros os cartos que o Concello de Fene lle pagaba aos bancos. É dicir, e non cartos que estivésemos obligados porque venceran créditos, non. É dicir, a maiores das cuotas, para que nos entendamos, a maiores das cuotas que lle tiñamos que pagar aos bancos en concepto de devolución de préstamos, ademais deso se meteron 60.000 euros máis para adelantar eses pagos e para ir amortizando os créditos con anticipación, non? Que está moi ben facelo en épocas de bonanzas, pero desde logo non nos parece xusto darlle máis cartos aos bancos, acelerar a devolución deses préstamos aos bancos sin obligación ni necesidade de ningún tipo e logo encima pretender subirlle os impostos aos veciños dicindo que hai que equilibrar as contas e hai que ingresar máis para o Concello. Bueno, pois as prioridades eu entendo que son primeiro as necesidades dos veciños, logo as necesidades dos bancos e que, polo tanto, non había justificación ninguna para subir eses impostos. E foi no momento no que nós no pleno anunciamos que íbamos a votar en contra e no momento no que o PP comprobou que non ia ter maioría suficiente para sacalo adiante cando decidiu retirar ese punto de orde do día
bueno, pois para técnicamente non perder a votación, pero realmente o que houbo foi unha contestación unánime e en contra da oposición a eses orzamentos frente a unha pretensión absolutamente ilóxica do Partido Popular. Hablaba antes de los presupuestos de este año y mirando al 2013, el gobierno local ya está trabajando en los presupuestos de este próximo ejercicio. ¿Cuáles son, según el PSOE, las prioridades que deben, digamos, primar en esas cuentas futuras, ¿no? Pois nos entendemos que dúas, non? Por unha parte, o emprego e os servicios que se lle dan aos veciños e veciñas, é dicir, que a administración nestes momentos complicados sirva para paliar esa situación de dificultades que están a atravesar moitos os veciños e veciñas de Fene, é dicir, que a diferencia do que se está facendo por parte do Goberno de España ou por parte da Xunta de Galicia, que intentan que esta crisis apaguemos os cidadáns e socializar as pérdidas, como se di, que haxa unha administración, polo menos o Concello, que poña o seu grao de area e que faga que realmente seña a administración quen axuda a soportar aos veciños e veciñas e aos cidadáns, en definitiva, eses problemas. Isto se fai pois poñendo cartos en riba da mesa para formación para o emprego, para preparar a aqueles desempregados do Concello mellor, para que podan aprender novas profesións, para que podan promocionar e para que podan especializarse entre a súa profesión para poder atopar emprego nunhas mellores condicións. Faise destinando cartos do Concello, cartos públicos, a facer obras e a facer obra pública, porque o PP criticou moitísimo o Plan E no seu momento, aquel Plan E do goberno de Zapatero, pero eu quero recordar que co Plan E en Fene durante 2 anos se invertiron máis de 3 millóns de euros, que foron 3 millóns de euros que se destinan a facer obras no Concello e que permitiron a contratación pois dunhas 500, 600 persoas desempregadas para poder traballar neses plans de emprego, non? Pois, polo tanto, isto non vai a ser o mismo, porque o Concello non ten tantos cartos, pero sí que unha parte dos cartos que ten os pode destinar a facer obra pública, a facer redes de auga, redes de alcantarillado, a pavimentar camiños, é dicir, a facer obras que melloren a calidade de vida dos veciños e veciñas e que ao mesmo tempo xeren emprego para aquelas persoas que están desempleadas neste momento. Iso se pode facer se se quere, evidentemente, e se se queren destinar os cartos a eso e non, como decía no orzamento deste ano, a pagar e adelantar os préstamos que lle debemos aos bancos, non? E unha prioridade, decía, esa, xerar emprego e xerar oportunidades para os veciños e veciñas. Segunda prioridade que teñen que ter os orzamentos, por suposto, é a reducción, a contención, mellor dito, a contención en gasto superfluo e en determinadas cuestións das que se pode seguir reducindo, por exemplo, na mellora da eficiencia enerxética dos edificios municipais, por exemplo, en publicidade, por exemplo, en moitas cousas das que todavía se pode seguir tirando, se pode reducir aínda máis do que se veu reducindo nos últimos tempos e, polo tanto, ter claro que hai que forrar nunhas partidas, pero que hai que gastar máis, aínda que nos endebedemos un pouco máis, que non pasa nada, porque Fene se pode endebedar, a débeda de Fene está no 30% e temos de marxe hasta o 120% todavía. Pois podernos, aínda que sexa endebedarnos un pouco máis, poder endebedarnos, pero polo menos crear emprego e crear oportunidades para os veciños e veciñas do noso Concello, ¿no? Bueno, y hablando del desarrollo del Concello y de la ejecución de algunas obras, hay que hablar de varios planes provinciales de obras y servicios, sobre todo algunos anteriores. El gobierno local anunciaba que el POS del año 2007 pues acababa de ser finalizado y estaba en vías de finalizar los planes provinciales de 2008 y 2009, algunos de estos años, bueno, todos estos años, lógicamente, de gobierno socialista, ¿no? Bueno, desde el PSOE, ¿cómo se ve, qué valoración se hace de esta conclusión de diferentes obras, ¿no? Bueno, nos que efectivamente as obras se conclúan o vemos positivo, ¿no? Como non o vamos a ver por dous motivos, porque son obras, en primeiro lugar, que, como decía, melloran a calidade de vida dos nosos veciños, son obras que implican que hoxe teña auga potable, quen non tiña auga potable na súa casa, ou polo menos auga tratada municipalmente, auga pública, que implican que teña un camiño pavimentado para entrar na súa casa cando antes non o tiña, ou que implican que teñan alcantarillado cando antes non o tiña, non son basicamente ese tipo de obras. Por lo tanto, o vemos ben, en primeiro lugar, porque se lle dá un servicio aos veciños que antes non o tiñan, e o vemos ben, ademais, porque significa facer obras que o anterior goberno, efectivamente, o goberno que eu presidía como alcalde, deixou contratadas, deixou con proxectos redactados, deixou con cartos en riba da mesa para poder ser executadas,
e, a pesar de todas as dificultades que tivemos neses 4 anos para poder facelas, dificultades que xa expliquei en moitas ocasións, pero que reitero unha vez máis, que foron debidas, en primeiro lugar, a unha serie de informes técnicos que había no Concello que nos decían que eran ilegais facer esas obras. Nos creíamos que non era ilegal darlle auga, facerlle un camiño ou darlle un alcantarillado aos veciños e veciñas, e por eso seguimos emperrados en que esas obras había que facelas. Cando esas obras chegaron á Diputación, que é quen dá os cartos para poder facelas, esas obras con eses informes desfavorables nos dixeron que non se podían facer mentres non tiveran un informe favorable. Nos peleamos con uñas e dentes coa Diputación para que si se fixeran, para poder conseguir eses informes favorables, e finalmente algunhas, as de 2006, conseguimos facelas dentro do noso mandato, e as outras, é certo, quedaron para executar neste mandato, pero estaban, insisto, salvo o trámite de adxudicación da obra, digamos, para poder facela físicamente, todo o demais estaba prácticamente feito. En todo caso, estaba o máis importante, que eran os cartos reservados na Diputación Provincial, gracias ao anterior goberno da Diputación e ao anterior goberno de Fene, que se empeñaron que eso fora así, e os proxectos redactados para poder facer esas obras. É dicir, tiñan os cartos e tiñan os proxectos, tiñan que contratala simplemente e culminar un proceso que lles quedou avanzado do goberno anterior. En todo caso, eu creo que o Partido Popular, lonxe de criticar, debería estar bastante agradecido, porque o Partido Popular leva en Fene 1 ano e medio gobernando e leva 1 ano e medio vivindo única e exclusivamente dos cartos que o goberno socialista lle deixou comprometidos en obras, porque non hai unha sola actuación, ninguna, de todas as que se fixeron en Fene desde que o Partido Popular está gobernando, que non estivese xa aprobada polo anterior goberno socialista e que non tivese xa os cartos consignados polo anterior goberno socialista. É certo que teñen unha sorte que non ten prácticamente ningún goberno, que chegaron e tiñan prácticamente 5 millóns de euros aprobados e gardados e asignados a determinadas obras para poder chegar, adxudicalas e facelas. E iso pasa cos plans da Diputación, pero pasa, por exemplo, co convenio co Ministerio de Fomento para facer os pasos da vía do tren en Perlío, un na estación, outro no cruceiro, que tamén se está acabando de tramitar agora a expropiación dunhos terreos para poder facelo, e pasa con outra serie de convenios que quedan encima da mesa coa Xunta de Galicia, por exemplo, para levar a auga a Magalofes, con outras tantas obras que lles quedaron en riba da mesa e que simplemente lle teñen que poñer a guinda do pastel para poder facela. Porque a mí se me ocurren poucas situacións nas que un goberno poda ter tan favorable administrativamente. Non teñen ao seu partido gobernando en Madrid, teñen ao seu partido gobernando na Xunta de Galicia e teñen ao seu partido gobernando na Diputación Provincial. E a pesar, evidentemente, de que estamos nunha época de serie de dificultades, por certo, similar a que tivo o Partido Socialista anos que gobernou, que nós tamén nos comimos unha boa parte da crise no goberno, non? Pero a pesar deso, as Diputación, a Xunta, o Goberno de España siguen tendo cartos para facer obras, e fan obras en todos os concellos que vayamos e que vexamos por aí adiante. E a pesar deso, en un ano e medio, o Partido Popular foi incapaz de firmar un solo convenio, nin coa Xunta, nin coa Diputación, nin co Goberno de España, para facer unha sola nova obra en Fene ou para conseguir un solo euro novo de inversión en Fene que non foran os que xa quedaron aprobados do goberno anterior. Polo tanto, se algo teñen que facer é darlle as gracias ao goberno socialista e darlle as gracias de que en 4 anos de goberno socialista en Fene se xestionou todo o que eles hoxe están facendo.